Acabo de salir un libro, para mí, referencial, que se chama Verso e Acorde, de Alberto Pombo, que é a tese doctoral na que analiza relacións entre a poesía galega e a música pop, así de un termo un poquinho ambiguo. E aí sitúa, como sempre, na orixe de todo, a los españoles. Grupo que cambiou literalmente a historia da música galega, en concreto, nese concerto no 64 en Montré. E como temos o maior erudito nos españoles, cedolle a palabra a Lito, neto de Lito de Sada, a que nos contes por fin ben a historia dos españoles. Que digo a Ben, non sei se... Bueno, eu hoxe viña a presentar a... No, pero... Estou pensando... Porque claro que a contas, non? Nunca harás unha conferencia, non sei, seguro. No, Al final nunca, sempre está aí... Comento alguna cuestión, non? Partindo de... Como nace o grupo? Sí, bueno, o grupo nace, tanto Lito, meu avó como Candelas forman parte de los celtas, non? E anteriormente coincidiran xa en grupos das Mariñas, non? As Mariñas é unha comarca dunha riqueza extraordinaria a nivel musical, xa desde comezos do século XX, non? Con esas murgas que ainda incorporaban gaitas e mesturaban música tradicional con instrumentos de vento, con xente que aprendera a veces a tocar instrumentos de vento no servizo militar, ou xente de antigas bandas militares disoltas, e aí se crea unha especie de conglomerado que comeza a introducir, estamos pues eso, nos anos 10 e 20, a introducir músicas e ritmos que proceden doutras latitudes, non? Nunha época, agora que precisamente estamos en primeiro bacharelato estudando o período entre guerras, que é o meu tema favorito de toda a historia da humanidade, porque é o momento no que hai que responder como despois da Primeira Guerra Mundial ou unha Segunda, non? E iso lévanos a preguntarnos como é posible que poida haber unha terceira. Unha época na que o tempo se acelera, de repente, porque aparecen medios que fan que cousas que antes tardaban en divulgarse décadas, como son as modas, as formas de vestir, os estilos musicais mesmo, agora se divulguen de forma casi instantánea, e un tema que triunfa en Nova Orleans pois pode chegar a Sada en cuestión de semanas, a través da radio, a través do gramófono, a través de medios para que a xente que aquí se dedica a música escoite ese tema o monte, cando antes os estilos eran casi perpetuos, non? E entón vivimos esa dinámica de cambio permanente, de introducción de estilos novos, e vemos como o século XX, as primeiras décadas, o que as modas pasan rapidamente, e hai elementos que permanecen, pero hai elementos novos que se van introducindo, non? E esa é unha época de eclosión nas Mariñas de orquestas populares, pero de músicos que se forman entre eles, que van moitas veces a clases con outro músico, non? Da contorna, e que en moitos casos chegan a ter unha habilidade técnica extraordinaria, e sin sair de Sada, pois houve formacións, houve músicos, os capitáns en Mondego, Bejeiro, Carnuedo, etcétera, que eran xente que tiña unha formación musical académica moi breve, xa digo, clases particulares con outros músicos, pero despois a través da experiencia,
moi grande. E de aí sae, bueno, pois ese primeiro encontro entre estas dúas persoas, que era o meu avó, Lito, que era natural de Ouce, sino que acabou en Sada, e Candelas, que, bueno, despois de pasar por varias formacións, acaban nos Celtas, viaxan a África e finalmente a Francia. E en Francia se... Perdón, pasando por Irán. Pasando, sí, bueno. Non un detalle menor, non? E en Francia, en Vichy, é cando se constitúe esa nova formación, ao principio en franceses e españoles. Durante un tempo teñen o nome en francés e actúan para televisións francesas e en varios teatros, tanto en Vichy como despois en París. Cambiando o estilo de los celtas era un estilo máis, digamos, folclórico español, guitarras, pandeiretas, etc. E o transforman por un estilo máis moderno, o que viña sendo un conxunto músico-vocal, non, da época, de música lixeira, de influencias xa pois norteamericanas, latinoamericanas, etc. E de aí, pois, aos españoles que acaban percorrendo Europa, chegan ao Telón de Aceiro, non? A miña avó sempre contaba que estivo no Telón de Aceiro, naquelo, claro, nos anos 50 era casi como ir agora a Xúpiter. Acabaron no ano 62 en Xapón, abriron incluso unha liña aí, porque houve despois outras orquestas galegas que foron a Xapón. Iso só daría para escribir un libro, non? Orquestas galegas en Xapón. Parece, non sei, unha frase. Así, aquí en Sada, non? Un sábado por la mañana, non sei. Claro. E acaban en Xapón, no 62, a través de un loitador de sumo, que en Xapón é unha figura moi relevante, e que escoita un disco, porque nesas alturas os españoles, a partir do 58, comezaron a gravar discos, coa discográfica Polydor, alemana, e a través dun disco que escoita, pois, queda fascinado. A verdade que era un grupo, pois, iso de 5 intérpretes cunha calidade a nivel técnica extraordinaria, e consigue que vayan a Xapón. Van repetir no 64 con motivo dos Xogos Olímpicos. Pero, Mentiño, o loitador de sumo non os conhecía personalmente. Non. Escoitou os discos de los españoles, quedou fascinado e conseguiu que follen a Xapón. E que, al final, un maravilloso episodio. E na segunda viaxe, pois, botan 6 meses en Xapón, compartindo cartel, por exemplo, con The Platters, que era un dos grupos naquele momento máis escoitados do mundo, non? De música vocal norteamericana. Hai moita fotografía, non? Das fachadas dos teatros nos que actuaban, que facían, típica cartelería da época, que máis que cartelería eran pezas ensambladas, non? Facendo as siluetas dos músicos e todo isto, con The Platters, os españoles ao mismo nivel, non? En Xapón van estar con Louis Armstrong, por exemplo, cenando, van a actuar para... Vamos que falar sin por conto dos escarvalentes, sí. Sí, bueno... Estamos en confianza, non? Así nos quedamos polas anécdotas. Non? Contaba un dos componentes dos españoles, José Luis Muñoz, que era de Betanzos, guitarra, baixo, que Louis Armstrong era capaz de colocar un escarvadentes entre cada dente, non? E despois abría a boca e se reía con os escarvadentes, non? Un tipo de cousas. Tiveron como público en primeira fila a John Wayne ou a Charlton Heston, non? Por exemplo. É dicir, unha historia, toda unha epopea. Chegaron a México. Pero gravaron un disco en xaponés, que non ten poder. Gravar un disco en xaponés, é dicir, gravar un disco en Xapón coa Polydor, pero ademais con máis da metade dos temas en xaponés, facendo versións ao estilo deles, de grupos españoles, de música bailable, lixeira, de música tradicional xaponesa. Tienes que facer unha audición aquí, non? Algo tan sinxelo, facer o disco, un bon reproductor escoitalo, por iso que é coñecimento fundamental da cultura popular de Sada. Sí. Pero nunca o fai, sempre queda aí, vai se facer. E aparte de gravar, era un grupo cun estilo bastante definido, se escoita un tema dos españoles, se identifica bastante ben, con varias voces. Había 4 persoas que cantaban, 2 que facían de solistas, que eran Novo e Candelas,
e os outros facían coros, non? Pero despois o resto eran multiinstrumentistas, non? O pianista Miguel Laiz era pianista e acordeonista, o meu avó tocaba saxo, clarinete, violín, viola, guitarra, percusión, un pouco de todo. Candelas, que era o percusionista, tamén tocaba trompeta, cantaba, obviamente, etc. E o teu avó pioneiro no mundo da electrónica, da administración. E a viaxe a Xapón, o meu avó, que unha das súas paixóns era a electrónica, a viaxe a Xapón para el descubrir un mundo novo, saindo da España de principios dos anos 60, que era unha realidade que coñecedes, non? A España do franquismo, do atraso, chegar a Xapón, que é a capital mundial da electrónica naquele momento, para él, trae un montón de componentes electrónicos de alá, incluso inventa unha guitarra eléctrica inalámbrica que lle acopla un altavoz dentro da propia guitarra, como un pouco como experimento, non? Como espectáculo visual. Hai unha tese que di que as primeiras guitarras eléctricas en Galicia se introducen os españoles. Un profesor da UNC. Vería historias, aparte de gravar en xaponés, gravaron moita música en portugués, gravaron varias pezas en italiano, algo en francés, e gravaron, iso poderá falar Xuxo, porque un tema que toca no libro, gravaron en grego, varios temas, estiveron en Grecia tamén. Eu eso non sabía de Sagapó, e diréis que non, que gravaron máis tempo. Hai algún brasileiro que non obsoleto, hai algún máis, tería que unha que se chama Oi Mitos, creo que é algo así. Tengo que pasar. Hai varios temas en grego, sí, por lo menos, non sei, creo que 3 por lo menos. Eles, é dicir, naquela época facer unha xira, un desplazamento era algo que non era para ir unha semana e volver, é dicir, se ibas a Grecia, non? E te tirabas ali un tempo, igual que en Xapón, por 6 meses. Entón o que facían era intentar adaptarse ao público local, máis que facer un espectáculo, pois xa digo, folclórico de aquilo que a xente podía identificar naquele momento con España, que algo obviamente metían, non? Eles pretendían ser un grupo de música moderna, lixeira, incorporando pois un pouco na liña que comentabas ti antes, incorporando a tradición e elementos da tradición local que da súa, porque diso tamén podemos falar, non? Pero tamén da tradición local do sitio no que está, para facer algo que para a época era moderno e era de vanguarda, non? E por iso pois fan música en grego baseada en música grega, non? E en Xapón pois o mesmo, non? E como decía Xurxo, pois aí se produce ese encontro con los Tamara, que tamén andaban de diáspora polo mundo, como los satélites, como tantas formacións, que escoitan aos españoles interpretar Galicia Terra Nosa, ante, nese caso, un colectivo no que había obviamente migrantes galegos, ante o éxito que ten o tema, se produce aí ese chispazo, non? Que fai que los Tamara tomen a decisión magnífica de facer música en galego, non? Co talento de ter entre as súas filas a un compositor como é Prudencio Romo e unha voz como era a de Pucho Boedo, non? Os españoles gravaron bastante discografía nos seus anos da formación original, dura pois ata finais dos anos 60, son uns 10 anos. Despois hai xente que marcha e se incorpora outra xente, o grupo amplíase a 6, 7, depende da época, e existen ata finais dos 70, pero nos 78 sacan o seu último disco. E nese período pois gravaron varios LPs, e EPs gravaron pois sobre 20 ou 20 e tantos. Hai unha peza que gravaron 3 veces, é a única que repetiron, con 3 arranxos diferentes, ademais completamente distintos en estilo, en instrumentación, en todo, que é Morriña. E iso revela pois, que o público demandaba, xa digo, discos que se producían non para o mercado galego, sino para o mercado internacional, porque de feito hai discos que teñen edicións diferentes en diferentes países, non? E hai discos gravados en Alemanha por os españoles que teñen edicións
en castelán para sacar en Latinoamérica, en grego, hai algún que está en grego para sacar no mercado grego, etc. E como se llama toda a discografía? A discografía agora mesmo está toda ou casi toda digitalizada e se conserva e, bueno, entre o meu pai, a miña tía, non sei se todo, pero bueno, casi todo sí. O disco máis difícil de conseguir, casi imposible, de Xapón, Que vostede? temos un exemplar. Pero sí, bueno, unha historia de moitas, non? É unha historia excepcional, pero que hai moitas historias excepcionais como esta, que a veces pasan desapercibidas, pero gracias a traballos como de Xulio, bueno, están aí. Monto mi caballo, le cuelgo la fusta. Monto mi caballo, le cuelgo la fusta. Mi caballo sabe lo que a mí me gusta. Mi caballo sabe lo que a mí me gusta. Aguardiente de, no se traicionero, no deje a un solo tirado en el suelo. Aguardiente de, no se traicionero, no deje a un solo tirado en el suelo.